peixe hai que comelo, Porque eu sei que poñerse a comer peixe pode ter un aquel de ser un asunto espinoso. Es un asunto delicado quitar las piñas, que yo sé de casos de gente que quedó atragantada de piñas, es un trauma. Pero, como decía otro, compénsame o mal que me sientas por lo bien que me sabes. Hay que comer peixe, porque o peixe é unha proteína fundamental. A parte, o peixe traballase con criterio, sobre todo en Burela, porque van pescar como hai que pescar, de forma selectiva. Sabedes que hai moitos tipos de pesca. Nesto, eu acórdome moito dos sistemas de ligoteo cando eu era chaval. O tipo de pesca que lle chaman de arrastre, que é que manjas unha cousa polo fondo, unha rede, e todo o que vai para dentro levántalo para arriba. Eso fíxeno en algunha época da miña adolescencia, que eu chegaba á discoteca, miraba para todas as chavalas que había, dicía, quen quere salir comigo? Non funciona. O cerco consiste en botar unha rede ao mar e empezar a maniobrar con ela de forma que vas envolvendo os bancos de peixe que hai. Carallo, na discoteca tamén funcionaba eso. As chavalas querían ir para o baño e de repente pasabas ti. E de repente iban a botar, iban a pedir, ibas ti para ali. O cerco, cansadísimo, E ao final tampouco me funcionaba moi alá. As pescas de que utilizan as trampas, no? Como as nasas que meten un cebo dentro e esperar. Eso para o ligoteo é a peor técnica do mundo. Fíxina mil millóns de veces, chegar a un bar, sentarme na barra e esperar. Hai que ser activo, hai que ser activo. E hai que ser selectivo. En Burela é o que fan, pescar con anzuelo. Anzol en galego. Ou ben directamente con caña, que eso xa é o tope da especialización, ou senón co palangre, que é outro sistema de pesca, onde van colocando diferentes anzuelos proporcionais co tamaño das capturas que buscas. Eso é maravilloso. E así non se acaba a pesca. Non hai que andar a esquilmar. Entendes?